Ben, bons días a todos e a todas. Como todos, bueno, como cada 2 anos, a cidade de Pontevedra vai asistir aos Xogos do Eixo Atlántico este ano en Matosiños. Como sempre, vai aí unha excelente e amplia representación do deporte pontevedrés, o cual nos sentimos moi orgullosos, porque é unha das delegacións sempre máis a maior delegación, unha das maiores que vai todos os anos ao Eixo Atlántico. A nós parecenos unha das mellores cousas que ten o Eixo Atlántico, este intercambio deportivo que facemos cada 2 anos, que por un lado pois ten aspectos de deportivos en sí, no sentido de que competimos con deportistas de outras cidades do norte de Portugal, que son obviamente como irmáns dos galegos, pero que é unha experiencia máis de convivencia entre todos vós, e con, neste caso, van a ser 21 cidades as que estén representadas en Matosiños nos distintos deportes. E logo un tema importante tamén, que é o intercambio cultural, o conocer a outra xente, conocer a outras persoas, a súa cultura, a súa forma de ser e a súa forma de facer deporte. Bueno, sodes unha embaixada de Pontevedra, por lo tanto tendes unha grande responsabilidade. Cando salimos representando a cidade de Pontevedra, pois temos a obriga de deixar o pabillón o máis alto posible. Por lo tanto, eu teño toda, como sempre, confianza en que así sexa, e que os resultados deportivos son importantes, pero quizá o mellor o de menos, non? Espero que como todos os anos, pues, estemos á altura, que en algunhas especialidades deportivas poidamos quedar campións, noutras o importante é participar, non? Deixar o pabellón deportivo moi alto por un lado, pero logo sí que tamén nos interesa, tanto ao Concelleiro de Deportes como ao alcalde e a toda a sociedade pontevedresa, que nos gustaría que o pabellón máis alto que quedara, ainda que non fora o deportivo, fora o do fair play, o do xogo limpo, de estar aí competindo e dando exemplo de bo comportamento nas canchas deportivas, non? E en terceiro lugar, pois, o comportamento tamén cívico, que tamén de alguma maneira deixa tamén pouso, e no caso de que non fora, non estamos a falar deso, pois deixaría unha mala imaxe, que non se trata deso, non? Por lo tanto, xa sabemos que nestas concentracións, eu, polo que me contan, porque eu non tuve a sorte na miña práctica deportiva de poder asistir a eventos destas características, non? Daquele tempo non había estes intercambios, íbamos ali ao mellor a Adena, eu son de Vilalonga, pois ao mellor iba a xogar a Adena, Cambados, pero salir xa de Pontevedra era rarísimo, non? E nestes eventos deportivos, que se pasa moi ben, constame moito, que se pasa ben, porque pola noite un se escapa, outro se mete, se fan cousas por aí, e tal. Bueno, todo eso é consustancial coa xuventude, consustancial con eventos destas características, pero sempre dentro de unhas normas e dentro duns límites absolutamente razonables, non? Por lo tanto, ten en conta eso, que sodes neste momento os embaixadores de Pontevedra diante dos cidadáns de Matosiños e diante de todos os asistentes das 21 embaixadas de deportistas que van a estar aí nesa cidade, non? Por lo tanto, quero desexarvos sorte, que compitades a gusto, que traíades bons resultados deportivos. A verdade que é difícil traer bons resultados deportivos nunha cidade na que temos tantos e tan grandes e tan bons deportistas de casi todas as especialidades, non? Pero esa imaxe, eu creo que consolidada e cada vez máis, como diría, en fin, con base firme, non? De que Pontevedra é unha cidade deportiva, unha cidade de alto nivel, pola sorte que temos de contar tamén na cidade de Pontevedra co centro de alto rendimento o centro de alto rendimento, esperemos que sea algún día. De momento, co centro de tecnificación deportiva do Estadio da Xuventude, que eu creo que en algúns casos
está funcionando tamén como centro de alto rendimento para algúns deportes, por fin da que algúns dos deportistas que están adestrando xa non teñen 18 anos, siguen contando con Pontevedra para base da súa actividade deportiva xa a nivel de élite e a nivel de competicións pois internacionais e europeas, non? Ben, esa fama temos que seguir mantendo tamén en actividades tan importantes como as do Eixo Atlántico, non? Por lo tanto, moita sorte a todos, grazas a todas os que participades e as familias tamén pola súa colaboración para que poidades asistir a este evento, e se podedes asistir tamén aos encontros que se van a celebrar en Matosinhos, moito mellor, non? Eu non creo que teña moitas máis cousas que decir. En fin, espero en todo caso recibirvos á volta e agardo que traiades uns excelentes resultados deportivos. Moitas grazas.